Ola, que tal? Bueno, onte quedámonos vendo un pouquiño como foi a Segunda República, como rematou, o que foi a Guerra Civil, a victoria dos nacionais no ano 39 e hoxe vamos a continuar con este período histórico falando de como foi o goberno de España entre o ano 39 e 75, entre despois da Guerra Civil e o ano 75. Toda a época chamase a época franquista porque é a época onde o dictador Francisco Franco gobernou el con todos os poderes pois a España. Pensade que xa estamos en un período que vai dende 1939 a 1975, co cual estamos cerca de chegar aos nosos días. Incluso pois estamos no 75, en 14 anos despois nacín eu, para que vos fagades unha idea. Co cual, si que xa entramos en períodos que na vosa casa van ir coñecendo ou van coñecer de oídas porque lle contaron os vosos avós e podedes preguntar na casa, agora que vamos a empezar a falar de cousas que están máis cerca, pois, por exemplo, si os vosos pais saben algunha historia dos vosos avós durante a dictadura ou como foi para eles a dictadura, que, bueno, si falades cos vosos avós seguro que vos poden contar cousiñas e así tampouco todo o que aprendedes ten que ver co libro, vale? Pois nada, vamos falar desta época franquista que comeza en abril do 39, cando os vencedores da Guerra Civil impuxeron unha dictadura que durou máis de 30 anos. O franquismo chamouse esta dictadura collendo o nome deste xeneral que ganou a guerra, Francisco Franco. Tomou todo o poder e gobernou de forma autoritaria e estivo eso, pois, no poder do ano 39 ao 75. Durante estes anos, España pasou de ser un país democrático dos máis avanzados de Europa a ser unha dictadura. Por que decimos que foi unha dictadura? Porque, o primeiro de todo, suprimiuse a Constitución. No seu lugar, aprobáronse leis que limitaban os dereitos dos cidadáns. Volvíamos un pouquiño a isto que pasou tamén con Primo de Rivera, non? Que a lei que había, de repente, desaparecía e aprobábanse outras leis que eran máis para controlar eso, pois a todos os cidadáns. Concentrouse todo o poder nunha soa persoa, neste caso, en Francisco Franco, que era xefe do Estado, do Goberno e do Exército. Facía as leis el, sen contar coas cortes, que tiñan membros que non eran elexidos democráticamente. É dicir, sí que había un sistema de goberno, pero non era escollido polo pobo. Era un sistema de goberno que se puña porque quería, neste caso, Francisco Franco. Prohibironse todos os partidos políticos e os sindicatos, que estes foron sustituídos por un partido único, e un único sindicato que eran controlados polo goberno. Quero dicir, moitísimos partidos resistiron na clandestinidade, pero só había un partido oficialmente, só había un sindicato oficialmente, e ambos os dous estaban controlados polo dictador. E tamén se anularon os estatutos de autonomía das tres comunidades que o tiñan aprobado naquele momento, que eran Cataluña, País Vasco, non se deixou entrar en vigor o de Galicia. Outra das cousas que nos afectaron moito e que causou moito dano á nosa cultura tamén e á nosa lingua foi que impuxose o español como única lingua do Estado. É dicir, nós que temos o galego, os vascos que teñen o euskera e os cataláns que teñen o catalán, estaba prohibido usalo. O sea, só permaneceu porque se usaba nas familias. Dentro da casa, pois seguiuse falando nas linguas de cada autonomía, pero todas as comunicacións e todo o que tiñas que facer no teu día a día, pois era todo en castelán, neste caso en español. E implantouse a censura. Prohibironse libros, películas, obras de teatro e calquera manifestación ou calquera tipo de protesta que se fixera contraria ás ideas do dictador. Co cual, bueno, pues estamos falando de que moitísimas das cousas que nós a día de hoxe vemos como normais ou que entendemos, durante estes 40 anos non se puderon facer. Como foron estes primeiros anos do franquismo? Pois, bueno, os primeiros anos foron moi duros porque todavía existía a represión. Miles de personas que apoiaran a República foron perseguidas, foron metidas na cárcere, outras foron exiliadas, incluso algunhas foron asasinadas. Nestes anos España quedou illada internacionalmente, xa que ser unha dictadura moitos países non querían ter relacións con España. Pensade que iso, bueno, que é importante nun momento que se estaban en marcha as guerras mundiais, un período entre guerras,
moi importante o peso que tiña cada país nun mapa máis mundial ou máis grande, non era só mirar por España, entón que moitos países deixaran de eso, pois de ter relacións comerciales con España, pois tamén provocou que a crise económica se agravara. Por outra parte, agora que vamos a falar da economía, que, bueno, xa vos veño de comentar un pouquinho o que pasou, ve unha grave crise porque as industrias e as infraestructuras foran destruídas na guerra, a agricultura producía moi pouco e o comercio con outros países pola ruptura destas relacións era casi inexistente. Provocouse unha gran crise económica e houve moitos problemas económicos. Ademais, faltaban alimentos e produtos de primeira necesidade, polo que a poboación pasou por moitas dificultades. É algo do que, bueno, estudiares máis adiante, que se chamaron as cartillas de racionamento, onde os alimentos básicos só se podían comprar nunha pequena cantidade. Tú tiñas unha cartilla e ibas recoller, pois, por exemplo, cada mes 3 kilos de patacas. E non podías mercar máis de forma legal, entonces tiñas que acudir ao mercado negro, onde era todo moito máis caro, ou eso, pois, negociar e perder parte deses boletos. Foi unha época moi complicada a nivel económico estes primeiros anos da dictadura, sobre todo, vale? Sí que é certo que a partir da década dos 50 empezáronse a producir pequenos cambios. España empezou outra vez a ser aceptada internacionalmente, asináronse acordos de cooperación con outros países como Estados Unidos e no ano 55 España foi admitida na ONU, na Organización das Nacións Unidas. Inda que así con moitos recelos porque seguía estando gobernada por unha dictadura. En 1960 a economía comezou a mellorar, xa que, bueno, hubo un pequeno boom da industria co tema da automoción, da construcción de coches, a agricultura que tamén dispuña de mellores máquinas, melloráronse, bueno, e tamén a importancia do turismo, que se converteu nunha das principais actividades económicas do país, como así sigue sendo a día de hoxe, por certo, que eso tamén é para ter en conta. Este crecemento económico axudou a que se aumentase o nivel de vida dos españois. Pois eso, falamos que a partir do ano 60, económicamente, España foi volvendo a ter un certo peso e certo valor. Con todo, continuaba esta falta de democracia e a dictadura seguía exercendo moitísimo control sobre a poboación, os partidos políticos, os sindicatos, e aínda quen estaba en contra deste goberno, pois seguía pasando pola cárcere. Entre 1970 e 75 a oposición ao goberno a dictadura en general foi medrando, os sindicatos que seguían prohibidos comezaron a organizarse en segredo e os estudantados tamén empezaron a realizar manifestacións que reclamaban o cambio cara a un sistema democrático. Isto nunca chegou a producirse ata a morte deste general Francisco Franco, que marca este final da dictadura e foi un inicio dun novo tempo no que se implantou a democracia. Xa veremos ahora un pouquiño no seguinte vídeo como foi esta democracia. Deixo-vos un vídeo tamén relacionado co franquismo, como foi en España e como foi cambiando. E nada, seguimos, xa ahora que xa nos vai quedando menos, intentarei eso, ir máis ou menos ao ritmo que estamos indo, porque, bueno, interésame máis que vexades estes vídeos un par de veces e que teñades máis tempo para velos que ir aí eso, páxina por páxina repetindo, porque os vai costar máis. Así acabamos antes o tema, pegamos un par de repasos ou un repaso bo e douvos un par de días para que volvades a ver os vídeos ou un día para que volvades a ver os vídeos e facer os exercicios. Nada, eso, pois seguimos e mañá xa vamos a transición á democracia. Chao, chao.